A sesión estivo marcada por dous grandes eixos prioritarios da acción provincial. O apoio directo e constante aos concellos cun investimento de 226.000 euros e o impulso decidido á cultura, o coñecemento e a creación editorial a través da aprobación do Plan Anual de Publicacións da Deputación para o exercicio 2026, dotado con 100.000 euros. A cultura non é un gasto, moito menos un dispendio, a cultura é identidade, a cultura é cohesión social e a cultura é futuro da provincia. Por iso, dende a Diputación, seguimos facendo esta aposta por a cultura. Creo que estamos garantindo, por lo menos, que o tecido cultural se manteña, porque hai quen non se ocupa dile, e nós temos que, na parte que nos corresponde, efectivamente, pois ocuparnos da cultura, fomentar e apoiar o talento local, a investigación, a creación artística, todo elo para que cheguen á cidadanía. O plan conta con orzamento total de 100.000 euros e divídese en dúas modalidades case o 50%. Por unha banda, as obras de edición directa, cun investimento de 47.000, destinada a proxectos xa definidos pola institución. A segunda modalidade é a de concorrencia competitiva, con 52.000 euros aberta a propostas externas mediante concurso público. Servicios dignos e de calidade.